Bo día novamente. Antes debatíamos sobre unha tradición que non temos en Galiza e agora vamos debatir sobre unha tradición que nos queren impoñer en Galiza, a de expoliar os nosos recursos ambientais e os nosos ricos recursos. Cando pienso en Galicia, cando vuelo sobre Galicia, veo eucaliptos e eólicos. Estas palabras definen claramente a quen as pronuncia. Ve Galiza como unha fonte de recursos a explotar e a expoliar o noso inmenso patrimonio natural ambiental. E quen dixo con tanto descaro estas palabras? Quen dixo que a Galicia só ve eucaliptos e eólicos? Pois foi Manuel García Pardo, CEO e propietario de Greenalia, unha das promotoras da empresa Altri en Palas de Rei. Repito Palas de Rei porque antes o presidente do Senado cometeu un erro e dixo Palas del Rei. Non, é Palas de Rei. Pois que con tanto descaro di isto demostra as claras que opinión e que tradición de expolio dos nosos recursos queren impoñer. Ten esa visión o señor García e tamén a ten a señora Beatriz Mato, exconselleira de Medio Ambiente no goberno do Partido Popular presidido polo señor Feixóo e actualmente, por obra e gracia das portas xiratorias, membro do Consello de Administración de Greenalia. E tamén teñen esa mesma visión quen actúa como cómplice necesario desde o goberno galego ou quen non exprese a súa oposición a esta macrocelulosa con rotundidade. E deixan claro que non queren que sexa, e deixan claro que queren que ese sexa o destino social, ambiental e económico de Galiza. Expoliar os nosos recursos, empobrecer a sociedade galega e enriquecer a uns poucos a conta de negarlle futuro ao pobo galego. Afortunadamente, en Galiza hai unha sociedade viva, digna e orgullosa que o pasado domingo 26 demostrou con claridade a súa oposición a esta macroplanta, a esta macrocelulosa que se quere implantar no corazón de Galiza. Unha manifestación convocada pola plataforma Ulloa Viva que desbordou todas as previsións. Unha manifestación histórica na que persoas de toda Galiza expresamos que non queremos esa bomba ambiental no corazón do noso país, que non queremos ese prestixe interior. O rexeitamento social, veciñal, económico, agrogandeiro, pesqueiro, marisqueiro e ecoloxista é absoluto. Non queremos que se siga con este proxecto polo enorme impacto que terá e comprometerá a unha comarca rica en patrimonio natural, productivo e comprometerá os seus recursos hídricos e o seu medio. Mentras pasaba isto en Galiza o domingo 26, mentras miles de galegos e galegas se manifestaban en Palas, onde estaba o presidente do goberno galego? Aquí hai moitos senadores e senadoras que o saben porque o acompañarían. Estaba na manifestación que o Partido Popular xa de forma rutinaria convoca en Madrid contra a lei da amnistía. Ali estaba o señor Feixóo e non estaba o señor Rueda, Feixóo tamén, e non estaba defendendo os intereses de Galiza. Unha manifestación, por certo, na que representantes do Partido Popular verteron afirmacións sobre o xenocidio do pobo palestino absolutamente indecentes. E digo verteron intencionadamente, porque polo vertedeiro é por onde teñen que ir ese tipo de palabras. No xenocidio de Palestina fai falta claridade, hai que paralo. E iso, Partido Popular, aí sí que non é rotundo. É rotundo defendendo os intereses de Altri en Galiza. Pois, como decía, Altri, Galiza non o quere. Máis de 25.000 alegacións. Non son poucas, 25.000 alegacións. Alegacións que a Xunta de Galiza comunicou a finais de abril algo sorprendente, que non as vai informar a Consellería de Economía e Industria, que non as vai estudar a Consellería de Economía e Industria, que llas vai trasladar á empresa para que as valore. Non sei se tamén será a empresa quen lle dicte á Consellería competente o informe ambiental que ten que elaborar. Por iso, cando desde o goberno galego, o señor Rueda e outros representantes do goberno galego nos din que van a actuar segundo informes técnicos, a pregunta é, que informes técnicos? As valoracións da propia empresa sobre as alegacións, esas van ser os informes técnicos. Claro, aquí a decisión é política, e a decisión é política de opoñerse. E vamos dar uns datos.
A pretendida fábrica de celulosa multiplica por 10 a que ten Ence na ría de Pontevedra. Ten un elevadísimo consumo de agua, 16 millóns de metros cúbicos. E aquí ahora ven un insulto da empresa secundado polo Partido Popular. Van consumir menos. O sea, declaran que necesitan 16 millóns de metros cúbicos, que é unha cidade de 350.000 habitantes, pero din que van consumir menos. Ence, que produce moita menos pasta, consume 14 millóns de metros cúbicos. Non os capta, que como ten moitas pérdidas, capta 50. Verterá ao río Ulla o 80% da agua que capte. E aquí ven outro insulto á empresa. Vai na verter en mellores condicións que a captou do río. Despois de pasar un proceso industrial e non hai máis que ver o que lle pasou a esta mesma empresa polos vertidos no río Texo. Outro insulto. Calquer día salen na TVG Rueda e o representante de Altri bebéndose un vasiño de agua dicíndonos que así é como vai salir despois do proceso industrial. E queren 250 millóns de recursos públicos. 250 millóns de recursos públicos para acabar cunha comarca no corazón de Galiza e para acabar coa produción da ría de Arousa, que é onde desemboca o río Ulla. Ría de Arousa, que é a maior produtora de mexillón de Galiza, que produce o 80% do mexillón galego, e ría de Arousa con un sector marisqueiro neste momento pasando enormes dificultades. Sector o que non chegan as axudas públicas. Con eses 200 millóns podíase facer un gran plan de industrialización co noso sector pesqueiro, marisqueiro e agrogandeiro e non querer utilizalos para condenalos á desaparición. E precisará 1,2 toneladas de eucalipto. O sea, irá en aumento ese soño de Manuel García de ver eucaliptos en Galiza. Eso significa máis eucaliptización e eso significa máis consumo tamén enerxético, máis espolio eólico. E esa é a razón por a que se instalan, pola que pretenden instalarse en Palas de Rei. Pretenden instalarse ali, a verdade é que impulsado pola consultora Centa do exministro José Blanco, parece mentira que José Blanco sexa de Palas de Rei, porque un dos impulsores a través da súa consultora de que se instale ali, pois o que pretenden instalándose ali, xa o dixo claramente o señor conselleiro delegado de Altri, Xosé Suárez. A decisión estratégica de instalarse en Palas de Rei é porque hai agua, hai eucaliptos e hai enerxía. E se non podemos instalarnos ali porque non nos dan os recursos públicos, porque por encima unha empresa privada que quere utilizar recursos públicos para este espolio, pois nos vamos para Sudamérica ou para Vietnam. Esa é a concepción que teñen de Galiza e concepción coa que é cómplice o PP. E o Partido Socialista, desde o Goberno, o PSOE, tamén ten que ser clara, porque o 26, ese domingo en Palas, tamén había outras asencias clamorosas que terán que explicar por que non estaban apoiando a sociedade galega. O Goberno pode parar isto. Non cumple os criterios para entrar no PERTE de reindustrialización, de descarbonización da industria, porque é un proxecto que, a mínimo que se analice cun pouco de rigor, non contribúe nin á economía circular, porque destrozará a cadea e non hai retorno, impactará nos ecosistemas e na productividade, dañando o sistema agrogandeiro, acabará coa riqueza pesqueira e marisqueira da ría de Arousa do desemboco ao río Ulla e non cumple ningún dos criterios do PERTE de descarbonización. Nin PERTE, nin axudas directas. Necesitamos recursos para a industria galega, pero non para que nos impoñan o que en Portugal non lle deixaron instalar. Hai unha moratoria á plantación de eucaliptos en Portugal. Esta empresa que ten industrias pasteiras en Portugal non se pode instalar e quere traer a Galiza o que non lle deixan instalar en Portugal. Estamos a tempo de paralo. Estamos a tempo de paralo xa. E, desde logo, aínda seguimos loitando porque nos quiten da ría de Pontevedra a pasteira de Ence, que ten unha prórroga dada. As portas xiratorias explican moitas cousas. En tempo de desconto por Mariano Rajoy, cando estaba en funcións, esa prórroga que condena a ría de Pontevedra a ter 60 anos máis a celulosa, non podemos deixar que isto empece. Hai que paralo antes de que poñan unha sola pedra. Eso é o que reclama a sociedade galega, eso é o que defendemos coa nosa moción e eso é o que reclamamos dos grupos da Cámara.
Señores do Partido Popular, están a tempo. Están a tempo de poñerse do lado dos galegos e das galegas. Señores e señoras do Partido Socialista, tamén están a tempo de poñerse con rotundidade do lado da sociedade galega e rexeitar claramente, porque hai razóns de carácter técnico, pero é unha decisión política, que esta macrocelulosa se instale como unha bomba ambiental no corazón de Galiza. Grazas, señor presidente. Miles de postos de traballo que, cando se analiza o proxecto, desaparecen. Mentiras dadas polo Partido Popular en connivencia coa empresa cando falaron inicialmente deste proxecto. Estamos afeitas en Galiza a que nos queran engañar así. É tan maravilloso e é tal maxia o proxecto de Altri que quere instalar en Galiza que en Portugal non lle deixan. Decía antes que si é tan bo que o poñan no Retiro. É tan boa esta planta que non a queren en Lisboa, tampouco. É tan boa que a esta empresa non se pode instalar en Portugal. É tan bo este proxecto que os comerciales e representantes da empresa do Partido Popular nos queren impoñer en Galiza, que a rexeita maioritariamente, sí, señor Barreiro, maioritariamente a sociedade galega. 25.000 alegacións. Alegacións, por certo, e pode ir á hemeroteca, que a Consellería, que a Xunta dixo que lle iba a trasladar á empresa para a súa análise, que non así a analizar a Consellería de Economía e Industria. Algo sorprendente, porque as alegacións as terá que analizar a Xunta. Outra cousa é que lle dé audiencia á empresa. Claro, cando nos din que vai ser todo con informes técnicos, e os técnicos son os técnicos da empresa, os que van a avaliar as alegacións, que quere que lle diga? Que no BNG non nos fiamos. Igual que non nos fiamos porque temos moita experiencia acumulada de como informes técnicos avalan a decisión política do Partido Popular de que Ence siga contaminando na ría de Pontevedra. Resulta que unha celulosa non vai emitir o aire, non vai emitir a atmósfera, nin óxidos de nitróxeno, nin óxidos de xofre, nin outro tipo de partículas que provocan chuvia ácida. A chimenea mide 75 metros. Pódese ver desde o impacto paisaxístico é brutal. Os vertidos ao río tamén van desaparecer porque captan agua dun proceso industrial, devolvena ao río incrementando, e iso di o informe da empresa, 3 grados centígrados a temperatura da agua, co que iso provoca no ecosistema do río e da ría da Arousa, e non pasa absolutamente nada. Invencións do BNG. Aquí o que hai que ser é claro, é unha decisión política, amparada, respaldada e actuando como comerciales da empresa do Partido Popular para instalar algo que en outros territorios non se quere e que en outros países non se quere. E temos que ser claros e claras todas e darlle unha mensaxe clara á sociedade galega. Despois do domingo están a tempo de rectificar. Está a tempo de rectificar o Partido Popular poñéndose de lado dos recursos do país, do noso futuro, de que queremos unha agua viva, de que queremos un país vivo e de que queremos ser unha sociedade con futuro, e está a tempo de ser claro o Partido Popular. Non vale poñerse de perfil, non vale a posición da distancia kilométrica, non vale. Se non queremos Altri en Palas, non poden querer Altri en Madrid. Ou traelo para Madrid, para o Retiro, como xa dixen antes. Ocupa un pouco menos o Retiro que o espazo que pretenden ocupar en Palas, un pouco menos. Pero sexan claros, non vale decir que van os técnicos a decir porque é unha decisión política, porque non cumple cos criterios do PERTE, e porque a empresa xa anda dicindo que se non entra no PERTE, se non ten 250 millóns de recursos públicos, non se pode instalar, pero que se non entra no PERTE non descarta outro tipo de axudas públicas. Xa anda tamén así. As declaracións do conselleiro delegado da empresa son moi claras. Apostamos por Galiza porque teñen os recursos, é o único que queren, a nosa agua, que é dos galegos e das galegas, e que a queremos viva, e que a queremos para producir nós. O noso aire, queren inzar de máis eucaliptos os nosos montes. Señor
Barreiro sábeo perfectamente a cantidade de eucaliptos que vai consumir e 1,2 non é un invento do BNG, é que está no proxecto que presenta a empresa. Igual que está no proxecto que presenta a empresa a cantidade de agua que van captar. Non é un invento. E logo vemos o Partido Popular collendo os argumentos da empresa e reproducíndoos. Se a empresa di, non, xa non van ser 16 millóns de metros cúbicos, van ser menos. O día seguinte repiten do Partido Popular que van ser menos. Eso é o que non valen. Intentaron engañar o Parlamento galego, intentaron engañar a sociedade galega dicindo que se trataba de outro tipo de proxecto. A realidade é a que é. Os da empresa foron máis sinceros últimamente, dixeron que vostedes xa sabían que era así, que sempre dixeran que era así. Polo tanto, ruego vaya finalizando, señoría. Remato, señor presidente, para un día que teño tempo. Remato. Teñen a oportunidade de demostrarlle a Galiza que son os seus intereses os que defenden. Posiciónense de lado do medio galego, dos recursos galegos e non do seu espolio, porque serán cómplices e verase co tempo. Nada máis e moitas grazas.